Ah, hola, son Antía. E eu, Cristina. E vamos a presentar As terras son o noso froito. Consta de, eliximos neste caso seis adxectivos que nós creemos que nos identifican como galegas. Un dos adxectivos son comechóns. Os galegos somos moi comechóns e iso vese reflexado no amplo vocabulario que temos: berza, tixola, cocido, castañas, garavanzos, etc. Tamén temos refráns que indican esa característica: nunca faltou un can nunha merenda ou quedar como un pepe. Isto é así xa que en Galicia contamos con innumerables festas gastronómicas, practicamente cada fin de semana, como a festa do polbo, a festa da pataca, etc. Tamén somos moi brutos. Temos moitas expresións como vaia merda ou saca pala. E tamén temos refráns como sogros e porcos solo son bos despois de mortos. Outro dos adxectivos é que somos despistados. Os galegos somos despistados, sempre nos están a dicir andas en babia. Unha palabra que me gusta moito é paspán e está relacionada con esta cualidade nosa. Temos algún que outro refrán como estás na horta e non ves as berzas. Somos indecisos. Este trazo si que se ve claro na nosa cultura, pois unha palabra coa que os estranxeiros sempre nos identifican é o famoso depende. Tamén temos refráns como tanto ten Xan coma Perillán. Outro adxectivo que nos identifica, claro, é que somos moi interesados. Eu creo que o adxectivo que máis nos define é este: os galegos somos moi interesados, somos moi convenzudos. Temos moitos refráns que apelan a isto: a cara de casar non é a de namorar. Outro é a conciencia vai coa conveniencia. E por último, amiguiño si, pero a vaquiña polo que vale. E a mellor sin é duda que somos moi festeiros. Os galegos inventamos festas para todo, para rezar, como os milagres, para comer, como as numerosas festas que xa nombramos antes, para bailar, como o entroido, que estamos na época o ahora. mellor, sin duda. E mesmo para revivir a historia, como as festas da historia, por exemplo, en Celanova. Tamén hai programas que saen na televisión como Vaia Troula e outros que tamén se dedican a ir de festa en festa contando as tradicións e o ambiente da xente. E tamén temos expresións dedicadas á festa como a que máis me dicen a miña, que máis escoito, é festa rachada. Hai miles de adxectivos máis que nos definen, pero estes son os que máis nos soan. Ale, ata loguiño. Ah, hola, son Antía. E eu, Cristina. E vamos a presentar As terras son o noso froito. Consta de, eliximos neste caso seis.